Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Códax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. E xa estamos de volta da publicidade. Comezamos coa terceira e última parte deste programa, deste Verán Verán. Antes de nada, lembrámoslles o noso Facebook para que nos sigan a través das redes sociais. Tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí que mellor que iniciar esta última parte que falando dunhas festas que se celebraron na pasada fin de semana e por todo o alto. Estamos falando das festas de San Bartolomeu de Noia. 4 horas de gala, 4 horas de actuacións que tiveron lugar alí nese evento que non se quixo perder o noso compañeiro e reporteiro máis festeiro, Alex García. Tivo oportunidade de entrevistar a Fernandisco, a la nueva década, tamén a Merche e a David Civera. Vexan. Moi boas, Silvana, que tal? Como podes ver, estou collendo gusto a esto das festas e hoxe vou estar nunha das grandes como podes ver, a Praza da Alameda de Noia está a abarrote, porque hoxe vai haber unha gala de 4 horas e media de duración. Agora mesmo está o presentador dos 40 principais, DJ Fernandisco, pero por aquí pasarán Merche, David Civera e o regreso da década. Falaremos con eles e tamén con todos estes festeiros. Así que ao se ao rematar esta reportaxe non che entraron ganas de botarlle un baile, algo malo fixen, así que vamos alá. Quiero que sepáis todos que os estoy viendo. Bueno, pois aquí estamos con Fernandisco uns minutos antes que dé comezo esta gala musical. Que tal, Fernandisco? Un placer, Alejandro, ¿cómo estáis? Muy bien. Y mira, ya está el público empezando a llegar, ¿cómo son las sensaciones? ¿Qué te ha parecido que te propusieras llevar esta gala? Bien, porque la verdad es que la experiencia mía en este campo es de satisfacción siempre que te invitan a un sitio, ¿no? Además, en esta ría media, en este Noia tan especial que tiene una tradición y una historia y una cultura, que esta noche participar de la fiesta de San Bartolomé es para mí un auténtico placer. Llevo toda la vida haciendo esto, entonces yo creo que es, como showman mi obligación es hacer presentaciones, pinchar música, que la gente se divierta. Creo que el profesional debe siempre intentar que el público se divierta, más que divertirte tú, ¿no? Y la música es para el público, todo tiene que ser para ellos. Pois aquí estamos co regreso da década, que van ser os primeiros en actuar nesta gala. Que tal, como estades? Muy bien, hemos llegado con tiempo, hemos descansado porque ayer cantamos en Almería y la gente de aquí pues ya nos encanta venir por Galicia porque es una zona donde nos quieren mucho y lleva muchísimos años trabajando por aquí, ¿no? E que expectativas tenéis con esta gala? Bueno, pues vamos a hacer, nosotros haremos bloque, va a ir por bloque la gala, ¿no? Haremos un popurrí, que es lo que la gente espera de nosotros, del año 60, 70 y 80. Y bueno, en este caso hemos hecho una selección de temas para darle caña aquí a la gente de Noia. Podes ver, aquí continúo pois falando un pouco cos protagonistas desta noite. Ahora estamos con Merche. Que tal, Merche? ¿Qué tal? Buenas noches. Cuéntame un pouco, ¿cuándo llegaste más o menos? Llevas aquí algunos días, has podido disfrutar un poquito de Galicia? Ojalá, ojalá, pero no. Ahora estoy metida en el estudio todo el día, que ya estoy preparando el disco que viene. Y bueno, he venido a los gustos esta mañana, me ha dado tiempo de saborear un poquito, pero poquita cosa. Aún no has probado un poquito de marisco ni nada, ¿no? Después de cantar, yo antes de cantar no puedo, pero después sí que me tienen que preparar ahí alguna que otra cosita. Pulpito he pedido yo, que me encanta el pulpo. Háblanos un poco eso de tu nuevo proyecto, ya que lo estás comentando. Pues estoy ya terminando de hacer todas las maquetas y terminando la selección de lo que será el repertorio de mi octavo disco ya, que saldrá a principios del año que viene, si Dios quiere. Y bueno, también en el programa que estoy trabajando como jurado, que me está dando mucha alegría y es precioso, lo estamos disfrutando mucho en Fenómeno Fan y con los conciertos de la gira de Quiero Contarte, así que liadísima. Abre tu mente y descubrirás lo que disfruta la gente de la vida. Abre puertas, busca una salida y otros curarán. A ver vosotros. Bueno, e para rematar xa cos artistas desta gala, estamos aquí con David Civera, encargado de pechala, non si? ¿Qué tal? Buenas noches. Pues recién llegado y sintiendo como siempre a mis gallegos, a mi gente cercana. Que tanto quiero. Venimos de Tenerife, que también es un público muy emocional, pero Galicia para mí es especial y siempre lo será. Y el recibimiento ha sido fantástico, los más niños, ves la gente echándome piropos, y es que unos besazos me han dado. Vamos a hacer un repaso muy bonito, pues sobre todo mi carrera. Además os voy a ofrecer algo anticipado de lo que será mi próximo disco, que es un 15 aniversario. Que va a salir pronto, ¿no? Octubre, noviembre, de cara a Navidad. Es un disco además que tiene 2 temas nuevos y son los otros 10 de todo el repaso de mi carrera regrabados de nuevo, con nueva música. Todo el dile que la quiero, el que la detengan, el bye bye, Rosa de Espinas, perdóname, sonando de otra manera. Y hoy lo vais a escuchar. Ahora vivo atrapado. Eu vou ir pechando esta reportaxe, pero como podes ver, aínda queda noite para rato. Eu dito, Silvana, espero que despois desta reportaxe tiveras unhas ganiñas xa de botarlles algún baile, así que vémonos na vindeira reportaxe. Claro que sí, Alex, convencécheme, teño ganas de botar unha piecita, como ti ben dis, aínda que teño que dicirche que eu para ir de verbena tampouco necesito moita insistencia. E nós seguimos agora neste verán falando de máis asuntos, falamos de máis festas, de festas relacionadas coa historia, concretamente desa batalla de Brión en Ferrol, unha batalla que tivo lugar este ano e por primeira vez no castelo de San Felipe. E ata alí xa chegou a nosa compañeira de Radio Televisión de Ferrol, Natalia Anguita. Comienzan las fiestas de Ferrol y, como no podía ser menos, este año se vuelve a celebrar el festejo tradicional de la batalla de Brión. Nos hemos desplazado hasta aquí, hasta el Castillo de San Felipe, para ver cómo los ciudadanos atienden a esa llamada de defensa de Ferrol ante el asalto de las tropas inglesas. ¿Cómo va el obradoiro infantil? Pues yo creo que muy bien, que lo estamos pasando muy bien. Aquí en este lado estamos amasando pan. ¿Para después hacer? Después lo vamos a cocer, pero lo que vamos a hacer son figuritas. Aquí estamos haciendo mariposas, unos soles, cuencos. ¿Qué estáis haciendo en esta parte del obradoiro? En esta estamos haciendo, bueno, unos talleres en los que creamos botellas de las de malabares para que los niños jueguen, y también tres en raya y bueno, también se hacen unas especies de vasos para que los niños cuelen pelotas dentro. Estamos viendo que tiene bastante afluencia, especialmente este obradoiro, que está repletado. Sí, porque a los niños les interesa bastante la cosa de, bueno, en los papeles hacen figuritas, mariposas y flores. Habéis elegido un lugar idílico. Por un lado está aquí el obradoiro y de frente la banda municipal. Claro, para los que no quieran atender a la banda, que vengan aquí a jugar un rato. ¿Es la primera vez que vienes a este evento? No, suelo venir todos los años. ¿Qué te parece? Bien, la verdad que algo bueno, aparte como tiene actividades para los niños y combina un poquito la música y acompaña el día, pues una buena iniciativa. ¿Qué te está pareciendo la banda municipal? La banda ya la conocía de otras veces que la había escuchado en el cantón, en la zona del palco de la música, pero lo que estábamos hablando era que lo que es el entorno y la música, el cómo suena, pues aquí en lo del castillo era la primera vez que la estábamos escuchando aquí, bueno, merece la pena, sí. Ya ves, soy el único inglés que apareció por aquí. Claro, es que aquí no quieren mucho a los ingleses, ¿eh? Yo creo que viene la gente a intentar echar a los ingleses. Pues mañana va a ser el día grande, porque se desembarca, se va para el monte y ahí sí que hay churrasco, hay sardinas, ahí la gente lleva la comida, las tortillas y se pasa muy bien. Que la gente sepa que vir ao castillo hoxe, pois, botar unha xornada aquí que tes de todo, tes historias para os nenos, para xogar os nenos, tes música, o sea, grupos de gaita, tes a banda de municipal ahora que van a facer un concerto ahora, e todo o día vai estar así facendo iso, que é o que chama a xente, que isto, pois, tiñamos que tomar nota de todos os anos que se repetira. Este es el primer año que se ha celebrado aquí la batalla de Brión en el Castillo de San Felipe, pero todo el mundo dice que esperan que sean muchos años más. Moitísimas grazas á nosa compañeira Natalia Anguita por esta reportaxe dende Radio Televisión de Ferrol. Nós seguimos agora falando de máis citas, citas ademais cos caldos galegos, cos caldos de denominación de orixe Rías Baixas da subzona do Condado do Tea. Estámonos a referir á edición número 57 dos Viños do Condado, unha cita e un evento cos mellores viños da nosa terra que non se quixo perder o noso compañeiro Antonio Blanco. Saúdos Silvana, saúdos amigos de Verán Verán. Estamos despedindo as festas do viño, as mellores festas do viño dende o Condado, aquí na 57 edición. Han nombrado cofrade y me lo han dejado muy claro. O promociono los vinos del condado o estoy condenada a la abstemia y por Dios, eso nunca. Que á vista está, non? Milleiros de persoas, eu creo que é un éxito para Salvaterra, pero tamén para todo o condado, non? Aquí están representadas pois todas as adegas do condado. Fantástica, fantástica. La verdad es que me ha sorprendido gratamente porque estamos en un municipio que son como 10.000 habitantes y bueno, pues todo el mundo sentado. Esto está, todo este castillo aquí de Doña Urraca y muralla, todo lleno de mesas, una organización fantástica. Jo soc català, 30 anys venint aquí, molt bé, està molt bé aquesta festa, cuidado. De esta festa o que me gustaría decir é que é unha festa moi importante para Rías Baixas, para a denominación de origen Rías Baixas, porque, como todos sabedes, é unha das subzonas de Rías Baixas. Manteniendo la fiesta, veo que sigue manteniendo el apogeo, creciendo considerablemente. Dar mis felicitaciones a la organización porque lo están haciendo muy bien, y que siga. Y la gente que beba vino, el vino no es droga, como dicen en algunos sitios, está considerado, digamos, legalmente como un producto alimenticio. Así que disfrutemos y bebamos y brindemos por el vino del condado. Aquí ya venían los romanos hace tiempo, hace miles de años, a recuperar la mente y a cultivar el cuerpo, ¿no? Y a degustar estos vinos del condado, estos vinos de Albariño, ¿no? Y a tomar estas lampreas. Esos aquí, después de las batallas, entraban en estas terras donde la Urraca, ¿no? A cultivar, ¿no? Por iso, nada, un pouco entrar en esa historia para nosos aquí, estuvimos ayer con el musical, con Keltia, ¿no? Entrar en esta historia do viño, darlle felicidades a cofradía por montar toda esta historia aquí, ¿no? Y transmitir al mundo toda esta identidade, ¿no? Me gustó mucho la forma en que nos hicimos hermanos, nuestro vino canario con el vino del condado. O sea que podemos montar una bodega, no sé si en Canarias o aquí en el condado. Que é un gran peche das festas do viño albariño do ano. Isto coincide prácticamente ca última festa do viño, e que mellor broche pois co viño do condado, que ten identidade propia. Es una fiesta que tiene un gran ambiente, tiene un gran vino y esto es una delicia estar aquí un día como hoy, además, me da gusto estar. Hombre, yo no esperaba que esto fuera de esta dimensión y de esta barbaridad. Es brutal. Y además con ese sello internacional que hay de gente de un lado de la frontera, de otro, lo cual da mucha animación y está muy bien. Moitísimas grazas ao noso compañeiro Antonio Blanco por achegarnos esta reportaxe sobre estes viños de denominación de orixe, sobre estes viños do condado. Nós seguimos agora falando de máis asuntos, deixamos os caldos da nosa terra para falar de aventuras e de aventureiros. E para isto, que mellor que darlle xa as boas tardes a Suso Oleiro, navegante solitario, temos que dicir. Suso, moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, para todos aqueles que non o coñezan, temos que dicir que vostede percorreu a bordo do seu velero nada máis e nada menos que 8.000 millas, o que equivale a dar a volta ao mundo catro veces, ni máis ni menos, non? Non oito, 80.000. Son 80.000 millas, dixen oito, bueno, teño aquí, teño bastante claro, está teño oito cos tres ceriños, 8.000 millas, 80.000 millas, ni máis ni menos. Bueno, cóntenos un pouquiño, cando decide vostede comezar a navegar e por qué? E navegar ademais en solitario, non? Bueno, na compañía do seu velero, do Finés. Finés. Bueno, eu nacín na beira do mar, nunha cuna mariñeira, meus pais tiñan barcos relacionados coa mar, despois fixemos un barquiño de vela alí, uns amigos,. E eu sempre me estuve en contacto coa vela. E despois eu anduve como profesional na marina mercante, además na marina de pesca, e unha vez que me jubilei, pois quedoume pendiente este gran reto, este navegación por distancias, pois, por os sitios árticos por onde hai moito frío, pero nunca pensei que me iba a costar tanto traballo. Bueno, porque lle custa traballo e tamén porque esa decisión de navegar polos polos, non? Porque son sitios moi duros, non? Sí, bueno, quizá é que eu son unha persona que sempre me gustou conseguir metas difíciles, tanto como xogando ao fútbol, xogando ao tenis, que xoguei ao fútbol sala, incluso ao golf. Eu sempre fui unha persona que me gustou me conseguir o máximo en cada aventura. Bueno, e agora acaba de chegar dunha desas aventuras, chegou hai nada, hai menos dun mes, por así dicilo, e chegou de estar ni máis ni menos que 13 meses navegando. Por que roteiros, por así dicilo, lle levou esta aventura? Cóntenos. Bueno, os viaxes estes de moito tempo, cruzas o Atlántico e vas, e te queres ir aos polos, hacia o Ártico, en este caso foi a Terra Nova, o mar de Labrador, que é o peor, o máis frío e o máis peligroso do mundo, pois tiña eu eso pendente para poder, digamos, cruzar o Atlántico e regresar, que foi durísimo, foi un ano dos peores que eu conozco. Eu creo que hai 60 anos que non hai un ano tan peligroso de temporales, a hora de calor. Entonces, pois, conseguín chegar ben. Que eso é importante, non? Que eu creo que é o máis importante, é o máis importante. Pregúntolle, Suso Leiro, cal foi o peor momento que pasou nestes tantos anos que levamos de navegación? Hai moitos momentos peores. Eu penso que o peor quizá ven sendo a administración, porque hai moita sensibilidade que poda parecer un, eu que sei, un loco, unha persona un suicida. Entón os países cada vez controlan máis e fanche un reconocimiento nos portos bastante duro. Bueno, eu, pois, como sempre anduven ben e sempre son aberto e son unha persona, digamos, limpia, pois, incluso en un porto en Canadá chegaron a traer unha máquina de radiografía e fixéronlle unha radiografía ao barco, o sea que eso nunca me pasou en ningún lado. O finés, pasou por radiografía. Ao finés. Entonces eles, claro, teñen que cumplir un requisito que por as circunstancias de como está. Pregúntolle Suso Leiro polo peor momento que pasou, pero non me fala do peor momento no mar. Eu imaxino que no mar tamén pasaría algún que outro sustiño, imaxino, non? Porque aparte No mar as zonas nas que vostedes pasa e polas que vostede pretende facer, non, ese percorrido son moi duras, non? E perigosas tamén nalgún caso. No mar ti fas unha especie de derrota que é marcar unha línea por onde pensas ir, pero casi nunca resulta porque nós movémonos co vento, e o vento pois non se sabe de onde vai a vir. Eu penso que este viaxe que fixen eu en solitario é un viaxe que nadie foi capaz de facer de momento, foi que son digamos, o único que queda dos navegantes que fan estes viaxes en solitario de tanto tempo. O máis difícil quizás foi cando caíron dúas tormentas de neve estando, suerte que o barco estaba atracado en Porto, en Boston, na ciudad de Boston. Entonces aí, si non vas cunha pala e sacas o hielo faise duro como si fora cristal, e pode chegar a fundir o barco. Ese foi quizáis, por así decirlo, un dos peores momentos, non? Bueno, por dicir algún. Non era o peor momento pa min, era po barco, porque claro, eu os peores momentos son po barco e máis pa min. Chega un momento que facemos unha parexa, un equipo que é difícil tanto un como outro, e si teñen problemas, pois, bueno, despois hai problemas que tes de saúde, non? De, De encontrarte pois con enfermedades típicas, con fiebres, e tes que curalas a base de resistir, aí non hai Non nada. hai outro medicamento, verdad? Non hai outra maneira. Leiro, e como se leva iso de navegar en soidade na compañía do seu velero, do finés? Non se bota moito de menos a familia? Sí, claro, pero é que a familia, que somos todos, ti tamén eres familia, a familia que somos todos, teñen que entender que si a mí me gusta navegar, a familia ten que estar contenta porque estou facendo algo que me gusta, aínda que é duro, é peligroso, pero hai moitas cousas peligrosas na vida. Entonces, facer estes viaxes en solitario é un reto que logrei conseguir, o sea, tamén é moi bonito dicir, oi, está aquí en Galicia, en Portonovo Sanxenxo, o navegante máis famoso do mundo, que non estamos falando de España. O navegante máis famoso do mundo, que significa para vostede que o coñezan como o navegante máis famoso do mundo? Eu quédome sorprendido, mira, quero che dicir, eu chego a un puerto estranxeiro, estánme facendo fotos, estánme recibindo e saben todo porque por internet, ahora hai vídeos. Coñéceno perfectamente. Claro, en vídeos en internet, eu a veces quedo asombrado, pero por exemplo, os meus viaxes son seguidos casi de todo o mundo, por internet, saben onde vou atracar, e eu cando chego a calquer sitio emociónanse falando comigo, é curioso, eu non lle dou importancia, pero eles son os que lle dan a importancia. Falamos do seu barco, do finés, non sei o que significa para vostede, tamén me dixeron que no seu interior temos moitas cousas feita por vostede e tamén que vostede en cada viaxe aprende o que ten que levar, non? Eso é obligatorio porque, vamos a ver, ao navegar en solitario, os barcos levan un botavara, levan un mástil no centro, entón eu tratei de sacar o botavara e fixen un mástil de doble apoio que o teño patentado e registrado ao meu nombre, nadie o pode copiar sin a miña autorización, e outros inventos que vas facendo para mellorar a navegación, para que non haixa peligro e poida unha persona que vaia solo, pois conseguir de levar a cabo esa tarefa, que é moi difícil. Suso Leiro acaba de chegar dunha destas aventuras, por así dicilo, plantéxase xa ou xa está na súa mente pois volver a embarcar no seu velero? Esa é unha pregunta maravillosa que me encanta. Pero que non ten resposta, seguramente, non? No, teño. Suso Leiro sempre está navegando, o sea, sempre está aquí falando, pero está navegando, porque a navegación é un proxecto que non termina nunca. Entonces, a edade é a que te retira unha enfermedad ou incluso a morte. Pero vou a dicir ao público que me están todos os días que me topan, me fan a mesma pregunta, cando é o próximo? Mira, Suso Leiro nunca se vai a terminar, sempre está co próximo e sempre preparando, pero hai que dar tempo para organizar un pouco. Temos claro que será a vindeira andaina, imos a intentar de novo, non? Esta que acabamos de chegar. No, é que navegar non é solamente ir polo mar, sino que navegar é estar en terra, ver as posibilidades, analizar as circunstancias, porque ahora, que che quería dicir, surgeume un problema en Canadá, que resulta aí hai unha lei que non poden permitir, non lle dan internet aos forasteiros, aos que non sean do país. É unha lei que hai. Entón eu cheguei alí, non sabía eso, e quedeime prácticamente sin poder levar o meu barco, porque ahora todo se fai por internet, a meteoroloxía. Entonces, ahora xa hai uns aparatos que recién construcción, que xa che, por satélite xa che dan a meteoroloxía. Xa é posible. Entonces, claro, eu coas tecnoloxías que van salindo, pois xa me podo plantexar facer algúns, o sea, que hai moitos factores que influyen nestes viaxes meus, non son solamente eu como navegante, o barco, os amigos, a familia, a tecnoloxía, hai que facer unha, o tempo que necesitas para, a saúde que te acompañe, é un condicionantes que solamente se dan en personas como a min que pasaron por todo, moi resistente. Suso, pois poderíamos pasar horas e horas falando con vostede porque ten seguro moitísimas anécdotas que contarnos, pero temos que despedir aquí esta entrevista. Eu quería brindar con vostede polas súas aventuras, polas que lles quedan todavía. Antes de nada, imos a despedir xa este programa. Facémolo na compañía do noso grupo da semana. Eles son, como xa dixemos, Soul and Roll. Con eles quedamos. Sexan moi felices e lembren que voltamos o vindeiro venres con máis e mellor aquí neste Verán Verán. E agora despedímonos cun grande aventureiro como é Suso Leiro. Un auténtico placer, Suso. Eu quedo moi agradecido á nosa televisión e espero que me volvan a chamar, estarei sempre disposto, porque Galicia é única. Claro que sí, pois no vindeiro Verán Verán voltaremos a falar con Suso Leiro de novas aventuras. Graciñas. Ala. Saúde a todos. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Códax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide albariño Rías Baixas.